Xa que estamos a piques de rematar este ano 2020, quería facer unha revisión de todos os libros que lin este ano, de novembro a novembro. Bueno, non vou facer spoilers, non me gusta moito falar dos libros de que van, porque a mí encantame sorprenderme, así que, bueno, direi algunha cousiña de cada un, pero sen excederme. Hai moitas Gs e Jotas. O primeiro libro é Viajar Ligero, La vida con equipaje de mano, que é un libro no que un periodista conta, mediante as súas experiencias, como desapegarse das cousas materiais e comezar a vivir o que realmente importa na vida. É un libro moi curtiño, que se lee moi ben, e a verdade é que a mí me gustou moitísimo. O segundo libro que lín é Que me queres amor, que está en galego, é un libro do escritor Manuel Rivas. É un libro que, bueno, un libro de relatos que teñen como un amor, pero como tratados desde distintos puntos de vista, como amor platónico, desamor. En este libro recóllese A lingua das bolboretas, que é un relato que no que se inspiraron despois para facer a película que ten o seu nome. O seguinte libro é La vuelta al mundo en 80 días, que é un clásico de Julio Verne que creo que todos coñecemos. Para empezar, esta edición é preciosísima. Eu este libro lino nunha viaxe no avión que fixen antes da cuarentena. Pois foi como vivir esa aventura que conta, pois non sei, transmite moita emoción de descubrir o mundo. Bueno, pois a mí encantoume e lelo nesta viaxe, foi maravilloso. O seguinte libro é El hombre en busca del sentido, de Viktor Frankl, que é un psiquiatra que conta a súa experiencia nun campo de concentración e como a pesar de que lle quitaron todo o que tiña, pois explica como sempre hai que buscar un sentido para vivir e para seguir, por moi pequeno que sexa. O seguinte libro é este, que como dio título, conta os mitos, os ritos e as lendas de Galicia. Conta como a sociedade galega vemos as cousas ou se vían anteriormente, mitoloxía galega, as festas. Está moi moi guai. O sea, aprendes moitísimo, pois vivindo en Galicia, pois todos deberíamos coñecer estas cousas. Lín tamén este libro, Autosuficiencia, unha guía para vivir en el siglo XXI. A mí me encanta este tipo de libros que como que teñen recetas, ensinanche como facer cousas, e bueno, pois é así, é basicamente eso, ensinanche como facer cousas de modo sostible. E como que ten moitísimos, o sea, o libro ten moitas imaxes, moitos debuxos, é moi bonito. Bueno, que se che interesa a vida no campo, este está moi ben. E bueno, despois chegou a cuarentena e todos pensamos nestas cousas que non fixemos na nosa vida e que temos que facer antes dos 30 anos e eu pensei, Memorias de Idún, que non os rematei. Entón, estes dous xa os lera, bueno, nesta edición son como 8 ou 9. E bueno, pois na cuarentena rematei por fin o terceiro desta edición. Teño que ler os seguintes? Sí. Non os estou lendo? Verdade. Ademais agora acabo de sair en Netflix a serie. Bueno, tenemos lea en físico, non penso vela, pero bueno, que está aí. O seguinte libro que lín durante a cuarentena foi Metamorfosis, que esta é a adaptación deste de Chon. E claro, a cuarentena non daba pa todo isto. É un libro que recolle os mitos clásicos. Bueno, pois, se che gusta a mitoloxía grega, romana, pois este libro pois está moi ben, ten debuxos, e recolle moi ben todos estes mitos. Despois, seguindo ca cuarentena, volvín ler este libro, Mil cousas poden pasar, que era un dos meus libros favoritos de pequena, encantábame. E bueno, pois a verdade que foi como ver outra parte deste libro que eu lera, porque, bueno, de maior daste conta de moitas cousas, pero non sei, encántame, está genial. Se tedes alguén, algún coñecido pequeno ou sodes pequenos, pois este libro é super chulo. O seguinte libro que lín, que non o teño aquí, foi un libro que se chama El método Hanasaki, que é un libro que coñecín a raíz dun podcast, del podcast de Charuca, Jefa de tu vida, que fala das cousas de Japón, da cultura japonesa, que podemos levar a nosa vida para mellorala. É moi chulo, a verdade que o podcast está moi ben, explica moi ben todo, entón o mellor o libro único que fai é profundizar. Deixarei o link do podcast por se o queredes escoitar, pero que está moi moi ben. Despois lín Ser feliz en Alaska, de Rafael Santandreu,
que é un libro de autoaxuda que, bueno, como dio título, como que te ensina a ser feliz a pesar das adversidades que podes ter. Cada capítulo comeza con unha historia que son super, super bonitas. O libro está bastante ben, enténdese moi ben. E sí que é certo que como que a mí me faltou algunhas cousas que, pois sí, dicía, nestes momentos tens que pensar en positivo, tens que ser feliz. Pero como que ás veces non sabía como facelo, non? Entón creo que o mellor, a ver, é do que recordo porque lindo bastante, o sea, foi bastante, pero como que me faltou un poquinho eso, estrategias para conseguilo. Despois lin El método Bullet Journal, que é un libro que escribiu o creador do método Bullet Journal, que, bueno, explica como funciona este método, que é un método de organización, no que, pois, bueno, consiste en facer unha xenda personalizada según as o que necesita cada un, e, bueno, pois é un libro que explica este método. O seguinte libro é A memoria dos meus pasos, de Carlos Meixide, que é un libro que está escrito en galego e compártese en portugués, que se entende perfectamente porque a historia transcurre en Oporto. Bueno, estéticamente o libro é precioso. Este libro, inicialmente eran relatos que se publicaban diariamente nun medio digital. Entón, cada capítulo como que incita moitísimo a ler o seguinte, como que engancha un montón. Eu este libro lino nunha tarde, que é moi curtiño. É unha historia de amor como moi, moi chula. A verdade é que, non sei, a mí explotou a cabeza, sinceramente. Está moi chula. Despois lín tamén Vento de Chuvia, que é un libro que tampouco teño aquí. É un libro sobre mitoloxía galega na Idade Media. Non sei, foi super chulo porque ademais ves o mapa de Galicia, ves como se chamaba cada zona, como que, non sei, parece outro mundo, os deuses que aparecen, eu non os coñecía pa nada, e como o panteón galego, sinceramente creo que todos deberíamos ler un libro así ou coñecer polo menos esa mitoloxía que había antes. O seguinte libro foi un libro que vin por casa porque o tiña miña irmá, que é bastante máis pequena que a min. Este é Sobre Moon, La hija de la luna, de Laia López, que é española. Os dibuixos son preciosísimos, e de feito por iso lín o libro, pero comecei como, va, esta será unha chuminada adolescente, non sei, pois ao final acabei enganchada, é sobre sereas, vale? bueno, cando rematei, pois dixen, necesito ler o seguinte, e bueno, pois algún día lerei o seguinte. O seguinte libro que lín é Seres galegos das augas, que compara os seres mitolóxicos galegos das augas cos do resto do mundo. Pois mira, aprendes un montón, é o que dicía dos outros libros de Galicia, pois non sei, xa que temos unha cultura tan impresionante, pois coñecela polo menos. E bueno, pois está moi ben explicado, e foi do libro do que me guiei no vídeo das lavandeiras. O seguinte libro é El club de la mañana, de Robin Sharma, que fala dun método que creou este señor, que é unha rutina das 5 a 6 da mañá. Bueno, que se a sigue, se suponse que vas ser superproductivo, que vas ter éxito na vida, e bueno, pois, o que pasa é que eso son dous capítulos do libro. O libro en sí é unha historia de un señor que lles conta este método a dous rapaces, un chico e unha chica, e a historia está como un pouco rara. Pasan cousas como, por exemplo, están na praia e o señor velles contar unha cousa sobre este método, e de súpeto aparece unha botella de cristal con unha mensaxe dentro, e esa mensaxe é o esquema que lles ia contar ese día. Entón quedas como, wow, casualidades da vida. Entón, como que ten así cousas que chirrían un pouco, pero bueno, que se chegou esa historia, pois, genial, e ademais vai como metendo valores e cousas deste método para, bueno, para que che sexa máis fácil cumplir este método. A historia é extraña, pero o método pois pode funcionar. Despois lín Lolita, que é un clásico, unha novela. O libro é precioso, está escrito tan bonito. Bueno, é a historia dun home que está enamorado dunha rapaza menor de idade. Pois como que te comes moitísimo a cabeza porque tal e como está contado, que está contado como dende o punto de vista do señor, pois está tan enamorado, nota cousas tan
pequenas de la, no sé, que se nota que a quere, coño. Bueno, que se nota que a quere. Bueno, que non sei, pois como que te comes a cabeza porque sintes pena por él e sintes pena por ela. E como que te vai plantear moitísimas cousas e bueno, que maravilloso. É maravilloso, hai no querer. Lectura obligatoria. O seguinte libro é La muerte un amanecer, que é un libro, bueno, estéticamente parecía sacado de libros prohibidos da biblioteca. É un libro dunha señora que é bastante coñecida polos temas da morte e fala dunha investigación que fixo con enfermos terminais sobre como se sentían nos momentos no que estaban a punto de morrer. Entón, como que o que quería investigar era sobre que había despois da morte. Bueno, pois non quero dicir o que atopou, pero é moi interesante. Pois a min fixome plantearme moitísimas cousas, eu nunca crin en nada. Pero como que, non sei, ves a morte de outra maneira, a verdade. E o último libro que lín ata agora é Follones, amoríos, sin razones, enredos, trabicheos e outros tejemanejes del siglo XIX, que, bueno, é un libro que fala do século XIX, conta este século con todos os salseos, cotilleos e cousas que houbo. Está escrito de forma moi accesible a todo o mundo, non foi falta que coñezas o século XIX paralelo. Non sei, creo que é unha forma super chula de contar a historia. Aprendí moitísimo deste libro e oxalá houvese este libro de máis séculos porque me parece unha forma perfecta de contar a historia. Bueno, pois ata aquí o vídeo de hoxe, espero que vos gustase, bueno, que vos servise de inspiración. A verdade é que moitos destes libros inspiráronme moitísimo neste ano e os teño moi presentes. E bueno, se lixedes algún ou se ledes algún, encantaríame sabelo. Chao. Chao.